Boa proba para todos. Entramos en Avilés, descargamos e fixemos unha ruta para Burela. Viñamos cambiar a malla. Piñamos a malla de 120 para poder pescar en todos os lados sen restricción. Neste caso, eu teño unha duda do último reglamento que sacou a Unión Europea, que máis tarde enseñaremos outro vídeo ou puñeremos outro vídeo sobre eso, explicar un pouco a miña duda, e se hai alguén que entenda máis de política pesquera que a min, se pode dicirme o que el pensa, pois moito mellor. Porque eu preguntei a varias asociacións, a miña OP e máis ao Ministerio, e non me souperon resolver a duda. Mandáronme un copia-pega, por dicir de alguma maneira, que volveira a ler, pero eu só lle dicía, podo pescar ou non? Era contestar sí ou non. Non parece tan difícil. Pero bueno, levamos 47 días de mar, máis ou menos, desde que salimos hasta agora, e seguiremos hasta finales do mes de maio. E falando de maio, chegan os barcos e empezan a ranchar un pouco para o bonito. E o bonito, que ten o bonito? Bueno, pois encontrámonos coa mesma situación destes anos atrás, que o arrastre vai a máis. E non é que seña problema do arrastre, é que para min é un problema ecológico. Ou seja, para min o arrastre é unha pesquería que é pan para hoxe, fame para mañá. Pescar moito, vender barato, para sacar un rendimiento. Cando en España normalmente traballamos a caza ao cebo vivo máis de 50 anos atrás e sempre saleu rentable. Miramos polo medio ambiente, sacamos o máximo rendimiento o que é o bonito e intentamos non matar máis do que poidamos pescar. Pero bueno, eu no 2013 estaba estudiando, tocoume nunha reunión un diputado de Europa da pesca e expliquei un pouco o tema. No 2013 non sei se había 20 ou 30 barcos, hoxe en día creo que hai 70. Isto vai en aumento e non é que seña un problema, é que pode ser un problema no futuro, que se acabe, que se mate máis do que se poida reproducir. E neste caso, as asociacións esas ecológicas que hai polo mundo cerran os ollos. Por que? Porque non hai ninguén que o subvencione. E vese cos ollos abertos, solo mirar o que é o bonito ou conocelo un pouco, vese que é un desastre. Cando toda Europa podía poder pescar bonito durante miles e miles de anos dedicándose á cacea e protegendo o medio ambiente e vendendo un pouco máis caro para sacar o mesmo rendimiento, non. Abrimos a man a todo o mundo para que pesque con arrastre e isto se acabe. En ningunha asociación veixo que mire se se matan delfís co arrastre pelágico ou tal, non. Están na casiña e de brao e están tomando son na playa, ou non sei que fan. Bueno, cambiando un pouco de tema, porque eso. Despois, no vídeo vamos a enseñar o que foi o arranchamento de quitar e meter a malla e enseñar un pouco a máquina que dixemos no outro vídeo. 4 ferros que hai tirados alá abaixo e pouco máis. E a ver se falo con algún mariñeiro, lle deixo falar, saludar á familia e quedamos así. Bueno, boa pesca para todos e eso. Hai que ser responsable e quedarse na casa, como todo o mundo dice. E não vai falar, depois vai tirar o som. Sabe que vou pôr. Já eu conheço. Boa tarde. Boa tarde para ir para casa. Fala melhor. Aqui divertir um bocadinho. Passar o tempo. Jogar, aproveitar o tempo que tem em terra para jogar. Já que não mando tem tempo para nada, só trabalho. E já vamos trabalhar. Pouco lazer, muito bom. Olha assim, melhor.
Os víveres. Vai para este lado. Vai para aquele lado melhor. Está a brincar, não é? Estava a brincar, estava a brincar. Pensaste. Aquilo lá faz Não, não pode. Nada assim, filha da puta. Pô, o caranguejo, pô. Apanha, pá. Olha o quê? Vê que é que eu queres? Uma centola pequenininha. Já sei eu. Aí a centola. Tira aí, homem. Tira o mar? Qual é o meu saco? Aí o teu nome, o mesmo nome. É o guarda-rosa. Tudo bom. Pronto, espero que foi tudo bem, se vocês quiserem. Está bem? Donc du coup, je comptais dans une consommation de cigarettes, je suis passé à 4 paquets. En préventif, on ne sait jamais. Ele a filmar, arrepiei a barriga. Obrigado. Vai filmar ali, não é? Tira!
Põe na caixa. Vai lá, outra vez está lá o complicado.